Boas tardes a todos, vamos a dar comezo ao pleno. Parece que estamos. Vale, primeiro punto do día, aprobación se procede da acta da sesión anterior celebrado o 17 de xullo de 2023. Votos a favor? Vale. Vale, o segundo punto do día, dar conta das resolucións da alcaldía dende o número 2023 0282 ata o día da presente convocatoria. O terceiro punto, aprobación conta xeral de 2022. Bueno, sabéis que foi xa exposto ao público, simplemente a aprobación definitiva. Sometemos a votación, votos a favor, votos en contra, abstencións. Vale, o punto número 4, festivos locais 2024. Damos a palabra aos grupos para que nos temos a nosa que estaba sempre, que é o mércoles de cinza e despois o 16 de agosto. Damos a palabra ao grupo do... Ben, que con nos estuveron falando da Asociación Rodreda que querían a ver se podían mudar, que querían potenciar o Luz e Marte do Entroido. E, bueno, dixeron que iban a falar co demais grupos. Non sei se o fixeron ou non, non volvemos a ter noticias, pero si falaron con non neste senso. Sí, falaron con vos, outra vez? Sí, con nós si falaron, pero eu manteño a proposta que estaba de antes, porque, é dicir, a que estaba de anteriormente, que era o noso deber. Oye, podemos debatir, podemos cambiar, e podemos facer o que digamos entre todos. Non temos problema ningún. O que pasa é que, claro, hai outra xente que sempre quixo que fora o miércoles. Entón, que é simplemente someter e decir, podemos falar, todo é para falar. Simplemente digo porque a Asociación Rodreda non manifestounos eso, pero non volveu outra vez a ter contra. Sí, a nos tamén nos dixo, pero a nosa proposta que temos que fazer é a mesma que tiñamos. Vale, pois entonces eu tampouco teño ninguna razón que me poda permitir o cambio, non sei se é mellor continuar ou non. Non teño datos que podo significar, se a xente está conforme como estaba, pois... Falouse con hosteleros, con outros empresarios que dixeron que preferían ese día. Ahora estamos aquí para cambiarlo, A mí parece perfecto. Vale, o grupo de BNG? Con nos tamén se dirixiu a Asociación Recorreda para a posibilidade de cambiar ese día e, bueno, dixo que iban presentar un escrito no Concello explicando todas as súas propostas, pero, bueno, despois... Escrito non hai, escrito no Concello. Sí, onte nos confirmaron de que ao final que decidiran aplazar o tema. Entón, bueno, pues nos tampouco non poñemos ningún tipo de objeción a esta proposta. Mantemos entón os días que tiñamos previstos? Sí. Vale, pois votos a favor por os días previstos, que é o mércoles de cinza e o 16 de agosto. Votos a favor? Vale, vale, o quinto punto, mocións. Algúnha moción que teñan de urxencia? Non hai. Entón pasamos a moción. Presentado no plazo de... Sí, perfectamente. Entonces damos a palabra ao grupo do PSOE para que nos poña os motivos das... Ben, pois temos dúas mocións. Vamos a comenzar co centro do día. Don Germán Aurelio García Vilarias, como concelleiro voceiro do Grupo Municipal Socialista do Concello de Viana do Bolo, de acordo ao previsto na Lei de Base Reguladora da Réxime Local, os artigos 91 e 97 registran unha moción por o debate no vindeiro pleno. Exposición de motivos. O Grupo Municipal Socialista presentou no pleno celebrado o 22 de xaneiro do ano 2021 esta mesma moción que foi aprobada sin que de mentón nada se fixera. Como consecuencia da aprobación desta moción, o Bispado de Astorga cedeu un solar na súa propiedade para a construción do centro do día. Unha das prioridades que de maneira reiterada ven señalando o Grupo Municipal Socialista no Concello de Viana do Bolo é, sen dúbida, a atención das persoas que no noso municipio se atopan nunha situación de especial vulnerabilidade. Sen dúbida, a atención ás persoas maiores, especialmente aquelas que teñen maiores necesidades e niveis de dependencia e menores recursos para custealos, continúa para o noso grupo unha prioridade insoslayable e entendemos que debe ser tamén para a institución municipal no seu conxunto. Falamos de persoas, veciños e veciñas do noso concello, que necesitan unha atención especializada e, en moitos casos, individualizada. E falamos de familias que urxen o apoio das institucións públicas para poder atender os seus familiares dependentes de maneira digna. E é por iso que o Grupo Municipal Socialista considera necesario e urxente que Viana do Bolo conte cun centro de día para atender estas necesidades.
Segundo as estadísticas do INE, no ano 2019, Viana do Bolo contaba no seu censo total con 2.800 habitantes, dos quais 1.377 eran maiores de 60 anos, é dicir, un 47,71% de poboación. No ano 1999, o Concello contaba cun censo de 4.200 habitantes, o que quer dicir que en 20 anos a perda da poboación foi dun 31,28%. En 5 anos, a media da idade da poboación incrementouse en 11 anos, pasando de 1,1, pasando de 54,05 a 55,16 anos. No ano 2001, a dade era media era de 40,54 anos. A poboación estáse envellecendo paulatinamente. Esta evolución de poboación, e de máis de 60 anos en particular, debemos levar a unha reflexión acerca dos servicios que o noso Concello debe prestarlles e de maneira moi especial a que se atopa en situación de especial vulnerabilidade. A necesidade xurden porque medra o número de persoas dependentes e o das familias que non contan con recursos económicos e asistencias para poder atenderlos dignamente. Máxime, cando deben contabilizar os cuidados que precisan os seus maiores coa atención das súas obrigas laborais. A integración das persoas maiores na súa contorna comunitaria e social supón non só favorecer e impulsar a creación de centros e servicios deseñados para a súa atención, senón, sobre todo, e fundamentalmente, que nelas podan lograr o desenvolvemento das súas habilidades potenciais e o maior nivel de autonomía posible, acabando a súa integración social. Construir a estes fins incumbe a toda a sociedade, cada vez máis sensibilizada coas necesidades deste colectivo, pero tamén e de maneira especial os poderes públicos. A Constitución Española señala no seu artigo 50 que os poderes públicos garantirán, mediante pensións adecuadas e periódicamente actualizadas e suficiencia económica aos cidadáns durante a terceira idade. Así mesmo, e con independencia das obrigas familiares, promoverán o seu bienestar mediante un sistema de servicios sociais que atenderán os seus problemas específicos de saúde, vivenda, cultura e lecer. Lembramos que un centro de día é un equipamento diurno de atención sociosanitaria, onde as persoas maiores con algún grado de deterioro físico ou cognitivo, con discapacidade sensorial ou de mobilidade, reciben atención especializada cunha finalidade preventiva e rehabilitadora. Os ou as usuarios dispoñen de atención e seguimento individualizado e actividades programadas en función das súas necesidades. Unha vez incorporado ao centro de día, elaborarse un plan de atención personalizado consensuado polo equipo multidisciplinar, con equipos sanitarios, sociais e con persoas atendida e a súa familia e cuidadores. Trátase, por tanto, de proporcionar ás persoas maiores un apoio técnico especializado en horario diurno, para que podan desenvolver con maior autonomía as actividades da vida cotidiana. En Viana do Bolo non contan cunha dotación desta naturaleza para os súas veciños e veciñas. A nosa proposta de creación e posta en funcionamento do centro de día no noso municipio persegue, entre outros, os seguintes objetivos: manter e recuperar a autonomía da persoa maior, favorecer a súa permanencia no medio familiar e comunitario, evitando a institucionalización e proporcionando un apoio á familia, ofrecer atención diurna integrada e personalizada de todas as súas vertentes sociais, sanitarias, psicológicas, rehabilitadora e comunitaria, posibilitar que continúen vivindo no seu domicilio, con especial intención á recuperación funcional, sen esquecer o seguimento dos problemas médicos de enfermería e sociais que actúan de ponte entre o centro e a comunidade. Todos estes objetivos venense reforzados nas actuais circunstancias que estamos a vivir. Isto era na época do COVID, atacando duramente aos nosos maiores e convertindo nas máis vulnerables ante a acción do virus. En base ao anteriormente exposto polo Grupo Municipal Socialista, formulamos a seguinte proposta de acordo. Primeiro, que o Grupo Político de Gobierno Municipal se atenda á necesidade acreditada de que Viana do Bolo conte con un centro de día. Segundo, que polo Grupo do Goberno se presente ao pleno deste Concello un anteproxecto básico dunha dotación destas características. Tercero, que polo Grupo de Goberno se leven a cabo ante a Xunta de Galicia e ante calquera outra instancia as oportunas xestións e solicitudes de axudas e subvencións para o condicionamento e ou construción dun local onde debe situarse o centro de día de Viana do Bolo e para a dotación de equipamento persoal e sostenento dos gastos de explotación do mesmo. Isto é todo. Vale, bueno, damos a palabra ao grupo do MNA, se ten algo que decir. Sí, non estamos de acordo basicamente ca proposta.
xa no seu momento tamén votáramos a favor desta proposta, porque nos parece adecuado o caso no centro de día e que a Xunta de Galicia sea a encargada de xestión a través do Consorcio de Servicios Sociais dese centro de día, tanto para apoio para a realización do edificio das instalacións e tamén para o sostenimento do centro nas debidas condicións, que ten que ter un centro de día. Vale, cando foi no seu momento, cando se aprobou nunha creación de créditos que tiña o Concello, o grupo do BNG votou en contra e o PSOE abstúvose. Nos o que queremos fazer é a Casa do Maior, que é exactamente o mismo co centro de día. Non foi na moción, estou dicindo, cando se preparou o diñeiro para levarlo a cabo. Nos o que queremos é fazer a Casa do Maior. Por que queremos fazer a Casa do Maior? A Casa do Maior ten unha circunstancia especial que lle costa 0 euros a cada persona que se vai ali. Aparte, dalle un puesto de traballo, tamén o centro de día lle daría postos de traballo, pero dalle un puesto de traballo a un autónomo ou unha persona que tiña o curso. Esa persona leva a 5 maiores, habría que facer empezar sobre 30, que tiñamos a palabrada, tiñamos todo a palabrado que era o coa Xunta de Galicia ou que era para a Casa do Maior. Simplemente danos exactamente o mismo que fora centro de día, pero que pasa? O centro de día vamos a cobrar aos nosos maiores, as pensións aquí son as pensións que hai. Entón, se facemos Casa do Maior, a Casa do Maior non lle costa un duro. Non sei o que pensamos, non estamos en desacordo en nada, pero é o que pensamos. Entón, temos proxecto desto, xa non anteproxecto, temos un proxecto desto, se está pagado, incluso, e demais, que o podemos presentar cando queira. Por a nosa parte, vamos a seguir coa Casa do Maior. Bueno, vamos a ver, que non tengo comparación, non sei como comparar moito co día, é que non se parece nada, o sea, que na Casa do Maior pensa ali a xente prácticamente como o centro que hai que mirar, o centro social do Maior, é o mismo, van... Perdone, non. Bueno, depois xa me dices, é que a xente vai lá, dalle única diferencia que lle damos xantar, nada máis, non hai persoal especializado, non teñen ningún persoal nin sanitario, nin rehabilitador. En cualquier persona que teña unha deficiencia, non solamente unha asistencia por ser maior, unha pequena deficiencia, non ten personal cualificado para atenderlo. Mira, vouche dicir someramente, se me permites, unha diferencia. Mira, no centro de día a diferencia que a Casa do Maior é que é un recurso sociosanitario onde se ofrece unha atención integral ás persoas maiores con problemas físicos, cognitivos ou relacionados, sempre a cargo dun equipo multidisciplinar, formado por personal sociosanitario, un traballador social, terapeuta ocupacional, psicólogo, enfermeiro, fisio. Isto é que hai un en Berín, hai un na rúa, non é dicir que isto está en Madrid nin en Barcelona. Cuántos anos leva Berto, por exemplo, de Berín? Perdón, pero cuánto tempo has cerrado? Pero leva un anos que... Cuántos concellos teñen o cerrado? Pero que o que estou dicindo que se iso funcionan, o único que levan é ventaxas sobre nós, porque xa levan funcionando moito tempo. Non temos problema, pero tener cerrado. Xa, pero o centro do día ten un doble objetivo de traballo: manter a autonomía do usuario, traballando con un plan individual de atención, e, por outro lado, apoiar as familias nos cuidados, moitas veces sanitarios, algo que na Casa do Maior non é posible por falta de personal especializado, e facilitar esa conciliación dos que buscan un recurso diferente á institución residencial. Mira, ti dices, é que lle vai costar cartos, é que a unha persona maior que tens que meter nunha residencia costa 1.000 euros, e non hai plaza. Sí, bueno, os postos, las plazas que hai son... 1.600. As plazas que hai son privadas, porque as públicas están ocupadas e que esperar 4 anos ou 5 para que se hacen. Mentras que unha persoa que está na súa casa, levan a mañá ao centro do día, pasa ali o día, xanta, ten un persoal cualificado que lle axuda a desenvolver as súas necesidades básicas e primordiales, a noite regresa á súa casa, é como se estuvera nunha residencia, pero sin estar, porque ven a regresar ao seu hogar, que iso é o que aspira toda persona maior. Durante o día, a ten língua. A noite, na súa casa. Durante o día, as persoas da súa familia poden dedicarse ao seu traballo e atenderlos durante a noite. O que é a Casa do Maior, iso funciona nos povos pequeninos, para 4, 5, 10 personas, é unha persona que está con eles, que lle dá de xantar e nada máis. Non, vanos a buscar a casa exactamente igual. A única diferencia que teñen, vamos ver, a única diferencia que teñen é que non teñen ese personal. É a única diferencia. Pero cada persona leva 5. Pero se unha persona atendendo 5. Leva 5. Pero non son personas, amigos, que estén moi malas. Que nos dá exactamente igual. Eu que non quero telo cerrado. Nos vamos a votar porque queremos lo fazer. Temos un proyecto. Danos exacto mismo cambiar despois. Pero Andrés, mira, si non digas que hai que pagar, se unha persona maior lle dices ahora a unha familia en Viana, tens que pagar 600 euros ao mes, 500 euros por un centro do día.
Eso pagou cualquiera. Si dices, tens que pagar 1000 e esperar 4 anos para que se den unha plaza, que pensa a familia? Si se lle morre a persoa en casa antes de que poda ter atendida. Por que morrer? É o mismo nun caso que noutro. É dicir, tú cando vas, se te van ali, só tens que pagar a comida. O único que tens que pagar a comida, que son 5 euros ou 7 euros. Creo que subiu 7 euros ahora mismo. Nada máis, van a buscar un autobús que non ten que pagar nada. E que máis lle fan? É que máis llevan, pois atenden ali, en que xa o que de todo. Se non hai persoas especializadas, que atención lle dan a persoas con problemas cognitivos? Hombre, pero se ten moitos problemas xa non pode ir ali, Unha persoa maior ten problemas cognitivos, moitas veces. Por a nosa parte non hai problema. Vamos a probar exactamente igual. Nós temos o proxecto feito que se pode cambiar dunha cousa para outra. Vale, eu considero O sea, que non temos problema ningún. Nos pensamos que hai que dotar o pedir subvencións e hai que dotar de cuartos. Hai que moverse, hai que ir a Xunta de Galicia. Sí, despois por un concello, pero todo non che vai por a... Non, eso ten que facer a Xunta de Galicia, que hai que pon os seus cartos todos. Acaban de facer en Ríos. Non porque está pechada, porque darían cartos para facela, pero non hai empresa que lle apoia. Non hai empresa que lle apoia, porque a empresa unha empresa vai a lucrar, o sea, non vai a ter pérdidas. Ten que ter os beneficios. Ten os beneficios, entón vai a cobrar 1.500 ou 1.600. Non, está cobrando, como está cobrando na rúa e como está cobrando en Perín. Xa lle digo que para a nosa parte non hai problema, que transformamos no centro de día sin problema de ningún tipo. O proxecto é exactamente igual, que non hai problema ningún. Non sei se quería... Sí, no, eu referíame de que para a Casa do Maior non fai falta que interveña o Concello para nada. É dicir, iso é unha petición que pode facer calquera persona. De feito, na maioría dos concellos adecuan un local que normalmente lle dá unha subvención da Xunta de Galicia para adecuar ese local, e a unha persona que ten que ter esa mínima capacidade que lle piden, que é un curso de primeiro básico de atención á xente maior, que non teñen que ter titulación de ningún tipo, nin cousa ninguna, nada máis que ese curso, e esa persona pode pedir unha subvención calquera, non ten que cumpre eso. É dicir, non ten que participar a administración para eso. Na maioría dos casos, iso fixeron persoas particulares que reunían os requisitos, pidieran unha subvención, teño, e xa está. É dicir, que non fai falta que o Concello faga proxectos ni faga nada para unha Casa do Maior, o que sí que é importante para un centro de día. Por eso digo que é moi distinto un centro de día con unha Casa do Maior. É totalmente diferente. É totalmente diferente porque da outra maneira unha persona con discapacidades fortes xa non pode ir a unha Casa do Maior. Ten que ir a un centro de día, ou unha residencia, lógicamente, ou unha residencia, claro, tamén, pode ir a unha residencia sempre cando haxa plaza. É que sea unha residencia que este preparada para iso. Claro, que temos dúas, unha non está preparada. Hai personas que teñen discapacidades que lles afectan gravemente e que no centro de día poden estar todo o día ali. Como lle dixen, ese non vai ser o problema. Nos vamos a aceptarlo, como temos o proxecto, non hai cousa ninguna. Ahora, non me gustaría velo cerrado, simplemente. Vale, facemos votación, votos a favor da moción. Vale, pois queda aprobada. A segunda moción? Sí. Doble lectura, sí? Sí, cuando ve, Bueno, San García Arias, concelleiro, voceiro do Grupo Socialista do Concello de Viana de acordo previsto a lei de base reguladora do mestre local, os artigos 91 e 97, entre outros, registran unha moción para o seu debate no vindeiro pleno. Exposición de motivos. Voltamos a presentar a moción que levamos ao pleno no mes de maio do ano 2022, moción presentada e aprobada logo dun ano e medio despois, nada se fixo para xestionar a súa implementación. Debido á inacción do equipo de goberno e do incumprimento dos acordos plenarios, atópase Viana nun completo caos circulatorio. O centro da vila adolece de espazos onde poder estacionar os vehículos cando a veciñanza e visitantes acuden a facer xestiones de dependencias municipais, oficinas bancarias ou as tendas a mercar. Ademais, existe unha ordenanza que prohíbe estacionar na Praza Maior e noutras rúas preto dela, no fin de semana e no período estival todos os días a partir da 20:30. É de todo descoñecido que esta ordenanza non se respeta sin que dende o Concello se faga nada para que sexa aplicada. Entón é frecuente atopar vehículos en riba das beirarrúas e nas mazairas. Os transeúntes teñen que subirse aos portais para evitar os vehículos, xa que estacionan nas beirarrúas e os que circulan teñen que invadir o paso dos peóns. Definitivamente, tanto para os vehículos como as persoas circular polo centro é unha auténtica odisea. O Grupo Socialista de Viana, preocupado pola imaxe penosa que presenta a Praza Maior, a teigada de vehículos que non respetan as ordenanzas, vendo a incomodidade para os peóns e pensando nas total facilidades para que a xente se achegue a mercar nos comercios, acudir ás dependencias municipais, bancos, etc.,
e asemade pola maior afluencia de población nos meses de verán, comezamos unhas xestións encaminhadas a topar un lugar para estacionar os vehículos o máis preto posible onde se atopan os servicios que precisan utilizar. Os socialistas estudamos a mellor e máis viable das solucións e decidimos que a coñecida en todo o pobo como a finca do Jesusín podría encaixar perfectamente na proposta que levamos ao pleno, xa que se atopa o carón da Praza Maior, contan con varias entradas e a súa dimensión permite acoller unha gran cantidade de vehículos. Puxémonos en contacto coa propietaria Esperanza Arias e demos de traslado da nosa iniciativa, pulsando a súa disponibilidade a colaborar e ver se poderíamos seguir para diante con o noso plan. Temos que subliñar a boa acollida e a atención que nos dispensou nas varias conversas mantidas, o que queremos agradecer. Falamos da posibilidade de utilizar o acceso a súa finca pola casa coñecida como da Julia, a que se atopa nos portais da Praza Maior, e que no seu día foi abaixada e tapeada polo Concello cando se desarrollou, ante a dificultade de otorgar os seus herederos. Nos permitiría acceder dende a praza a estacionar os vehículos pegados á mesma. Tamén propuxemos que se amosa moita dificultade esta proposta, que hai máis accesos á súa finca, como conta con unha entrada pola rúa da Costa Galega e outra máis no comenzo da estrada da rúa, onde se ubica a Casa do Amadeo. Propuxemos que nosa moción ia pedir ao Concello que se negociara e estudiara a solución máis axeitada, se barallaran as compensacións correspondentes e dialogaran sobre as garantías xurídicas da cesión. E falamos de que existen actuacións semellantes noutros concellos, dende hai moito tempo, Barco, Berín, etc., resultando ser moi beneficiosas para a veciñanza e máis para os propietarios que teñen bens sen utilidade alguna e representándolle un coste económico importante. Deixan de pagar os impostos e melloran o estado da súa propiedade. Acordos. A vista da boa disponibilidade da propietaria a cesión da súa finca para a creación dun aparcadoiro, someter a aprobación do pleno, dar comenzo ás conversas con Esperanza Arias para negociar os términos de cesión ou arrendamento, así como proceder aos estudios de acceso. Ofertarlle que, como a compensación á cesión, a ascensión dos tributos vinculados á finca, IBI e demais cargas tributarias dependentes do Concello. O Concello asumiría o acondicionamiento da finca para ser utilizada como aparcadoiro, asemade os accesos que se acorden. Xa está. Vale, damos a palabra ao grupo de Venegas, se non o que dicir. Bueno, nos como cando tamén se presentou esta xa no pasado, me parece que foi no mes de setembro do ano 22, cando se debatiu no pleno da corporación, bueno, pues nos volvemos a votar da mesma forma, é dicir, que naquele momento estuvémonos, e neste momento pues, tamén nos vamos a abster, explico os motivos, independientemente de que estamos de acordo con parte da exposición de motivos, sobre todo o aparcamento e todo eso, pero, dende logo, a nos non nos parece, de alguna forma, sitio máis acaído para establecer un aparcadoiro, porque vemos dificultades de acceso para peóns, sobre todo, non para os vehículos poderíase acceder, senón que para os peóns que o acceso aí teria que ser bastante largo, que para eso xa hai aparcadoiros no resto ou habría que buscar algún tipo de aparcadoiro máis cercano e con acceso máis adecuado e que non fora tan problemático para os peóns despois de aparcar o vehículo. Entón, bueno, xa no seu día nos pareceu que tiña esas pequenas dificultades e, tendo en conta que estamos de acordo que hai que buscar un aparcadeiros alternativos ao centro, á Praza Maior de Viana, e as rúas adyacentes, pois tendo en conta iso e tendo en conta que sería bon, pois, bueno, tampouco non é que rexeitemos a proposta, por iso non votamos en contra, estémonos, porque, bueno, se o grupo de goberno considera, ou este pleno considera que se busque aí, pois, por nós non vai haber ningún problema, tampouco nos poñemos en contra, aunque nos parece que non é o sitio máis acaído. Vale, por a nosa parte tamén estaríamos de acordo, solo que o que sí que temos que fazer é unha cousa. Primeiro hai que fazer un plan de viabilidade, é dicir, nos falamos coa señora, a señora de principio nos dixenos que non, temos a entrada primeiro da Julia que non se pode entrar, aí non se pode entrar, se é de varios heredeiros, o que temos que, despois, por onde está a Casa do Amadeo, aí hai cesións de terrenos, cesión de camiños, que me parece que ten Carlos e ten outra xente. Só se pode entrar ahora mismo por a Galega, salir por a Galega, entrar por o mesmo sitio non creo que non é a calle adecuada. Ahora ben, se temos que arreglar a finca, o IBI non había problema ningún, se temos que arreglar a finca, terá que nos deixar ao mellor X anos,
O que non pode ser é un ano, despois tú arreglas a finca, despois que diga, non, pois a finca quedo meu con ela. Entón, sempre, se vostedes se comprometen, se vostedes, porque xa falamos, e díxonos que non. Por a primeira parte, hai que falar cos heredeiros de Julia, que nos deixen entrar unha salida por aí, ou unha entrada por aí. Ten que entrar por un sitio e salir por outro. O que non pode, podemos por un semáforo, pero vamos a ter a plaza que xa é pequena, vamos a ter a top de colas. Non, a entrada por aí. Pero é por aí, pero eso non é da Esperanza. Eso é de Julia. Eso é de Julia. Pues entonces, existe un sendero de Julia. Existe. Pues existe. Pero non sabemos que non somos. Falábamos de que podían ser os Folla da Rúa. Nos contactamos cos Folla da Rúa, porque xa contactamos cando foi nesto, porque a nos tamén nos interesa ter un aplicadoiro, como a todo o mundo, como a todos. O sea, que isto non é cousa vosa sola, é de todos. Se nós temos ese plan de viabilidade e temos a entrada por aí e a salida por outro lado, ou ao revés, nós non poríamos problema ningún. Pero se xa que se las dixo, xa ustedes lle dixo que non habría problema ningún, pois ellas que nos firme un papel, que nos traiga un papel, nos arreglamos por X anos, claro. Pois arreglarlo por un ano. Non, pero vamos a hacer, si esa impresión esta que necesite o solar. Non, hombre, depende. Tú imagínate que mañá co queira vender. Pois sí, claro. Claro, hombre, pois o quere vender mañá e nos que o arreglamos hoxe. Pero oye, tú cuando cedes un local, un solar, tens que dicir que mientras ti non o necesites, vou disfrutar dele, levan toda a vida sin problema ningún. Pero en Berín e no barco pasa lo mismo. Pero é moi fácil de facer. Firman un documento onde dicen que lo ceden hasta que fagan ese documento, nos arreglamos, o Concello intenta arreglarlo por todos os medios, meteremos no presuposto onde faga falta, limpiaráselle e arreglaráselle, e logo despois falar coa outra propietaria que podamos entrar por ali. Xa, pero non existe o que tenemos que facer do Concello. Pois facemos todos do Concello. Claro, digo eu, non hai duda. Se aí me imagino que tamén os nomeras están de acuerdo. Non se necesita que axudemos en todo, estamos dispostos a ayudar en todo, pero ten que ser unha iniciativa. Vale, pois xa que ustedes, porque nos dixonos que non, se a usted lle dá ese pase que ahora ten problemas cos heredeiros de Julia, porque lle están entrando toda esa maleza, todo eso está entrando na casa. Entonces xa nos mandou unha carta, sabes, dice, como conseguimos nos falar con ela? Se non, ela xa falleceu, e os se non sabemos dos heredeiros. Entón, o problema é que a entrada está aí. Se solucionamos ese problema, por a nosa parte non temos problema de ningún tipo. Eu non digo que sea sincero, pero digo que se pode intentar. Vale, pues intentámoslo entre todos. En caso de que os problemas sean tan importantes que non o permitan, pues claro, pero entendámoslo ben, é dicir, que non só, por exemplo, deixamos aprobada o que é a proposta, porque outra vez foi rexeitada. Usted dice inacción cando foi rexeitada. Se rexeitada non hai inacción ninguna, non tens que mover a outra vez a moción, o sea, nese momento non é inacción, non se aprobou, pois foi rexeitada. Entón non é decir, hai que decir as cousas tamén como son, sinceramente, porque as palabras a veces claro, é que foi rexeitada. Vale, nos entonces, para dar unha conclusión, nos vamos a votar a favor, pero todos os grupos que queiran, que se falen con elas, xuntámonos un día, chamamos, falamos coa persona e intentamos buscar a entrada esa. Perfecto. Pois eu estou disposto a cando como se vale, venga, de acordo, pois todo, vale. Pois sometemos a votación, votos a favor. Abstencións? Vale, pois vamos ao último punto. Rogos e preguntas. Damos a palabra ao... Eu aquí vou a pedir que me disculpen porque vou a ser un poquinho prolijo, pero bueno, como é a primeira vez, vou tratar de abreviar. Venga, vale. A ver, vamos a facer unha serie de propostas. Eu tamén lle digo unha cousa, voulle contestando según como vai a eso, porque non teño que contestar no pleno siguiente. Non, sin máis que nada, isto é unha especie de exposición, como unha folla de ruta do que intentamos facer no Concello para que estamos dispostos a colaborar e, por tanto, para eso temos que amosar as dificultades que nos encontramos, que pensamos que hai. Entonces, vale, despois deixarlo por escrito, entón non vamos a contestar, deixarlo por escrito, despois, vale. Correcto. A piscina municipal. Vamos, primeiro, que quede claro que non imos entrar a debater sobre se debe cobrar 5, 10, 15 ou 20 na piscina municipal. Ese é outro tema que habrá que debater de outra maneira. Porque neste momento non se cobra nada. Como se está facendo ahora mesmo para disfrutar da piscina, pista de tenis pádel, non se cobra. A mí non me parece mal que se cobre, non se cobre. Eso, o que me parece mal é que haya unha ordenanza aprobada por vostedes, traída a este pleno, tanto por BNG como por vostedes, e que esa ordenanza, que hai que respetala, non se respete. Se consideran que a piscina non se debe cobrar, hai que formules unha ordenanza, traigas o pleno, debatémola, e se se considera que é oportuno, aprobándola. Deixo ben claro e entendido que non estamos entrando a si se debe ou non cobrar.
sino simplemente un incumplimento dunha ordenanza, que non se pode tomar un pleno e pasarlo por alto, dicir, agora aprobamos unha cousa e aplicamos outro, pero non hai que respetarlo, e as ordenanzas, por suposto. Vamos, eu entendo que iso é, vamos, como mínimo é, non sei se será cerca dunha figura delictiva, non o sei, porque un incumplimento dunha ordenanza é algo moi grave. Entón entendemos que a piscina requere unha atención especializada porque é a mellor piscina da provincia de Ourense ou de Galicia en cuanto a instalacións, como que é o entorno. E iso requere un mantenimiento. Mira, por exemplo, para detallar algo, na piscina dos nenos están as escaleiras están oxidadas. Cualquier neno pode pegar un golpe, facer unha ferida e pode coller unha infección grave. Na parte dos maiores están as escadas de subida e de baixada de acceso ao vaso da piscina, están rotas, outras faltanlle, todos son detalles. Que ocurre? Que todo eso requiere un coste económico. Entonces, que despois non querades cobrar, pues bueno, pero habrá que mantela igual. E ese coste económico non é barato. Hombre, a concesión que lle damos ás personas que manteñen a piscina andan por los 18.000 euros. Con IVA. Entonces, si cobran 18.000 euros... Cobran 15.000, 14.900 e pico. Claro, súmelle un socorrista, súmelle cloro, etcétera, etcétera. No, eu estou dicindo con IVA con todo, 18.000 euros. Moi ben, xa sabe que... Pero digo coste por concello total, son 18.000 euros. Si non digo que sea pouco, eu non digo que sea pouco moito, digo que hai que terlo en conta. E que eso hai que pensar en que a piscina hai que mantela e que requiere unha atención. Pero, bueno, é o detalle máis importante que se hai unha ordenanza que se aprobaron vostedes e o BNG no seu momento, marcando un precio, se se quere modificar ou deixar de cobrar, fágase un novo decreto, tráigase ao pleno e debátese. E se se aproba, perfecto, a maioría do pleno, pero hai que respetarlo. Iso en cuanto á piscina. Ahora quero facer algo tamén do aparcamento da zona antigua de Viana. Vamos a ver, é que de verdade isto é algo esperpéntico, porque se aquí hai unha ordenanza aprobada polo BNG e polo Partido Popular no seu momento, donde di que na plaza non se aparca durante o estío hasta as 20:30, desde as 20:30 horas e os fines de semana aos sábados, por que se incumple? Pero é que non que se incumple, que dá a impresión de que alentamos a que se incumpla. Mire, hai unha señal na entrada da plaza que está ahora mismo cun horario de inverno. É dicir, dicindo que o sábado non se pode aparcar. Non vi nada de que as 20:30 durante a semana no estío está prohibido aparcar. Vostede promulga un bando donde di que hai que respetar esas normas e resulta que vai todo en contra do que di a señal de tráfico. O sea, que unha incongruencia é algo increíble. Entón, se eso se produce, como lle vamos a exigir aos ciudadanos que cumplan? O sea, eu creo que os ciudadanos, para cumplir, podía ser de mutuo propio, pero se non é, o alcalde, a corporación, ten que ejecutar o seu poder. E o seu poder é facer cumplir a norma. Entón, o da plaza é que me chama a atención. Pasaba o mesmo como estaba o BNG. O BNG que facía? Puñanlle multas nos parabrisas dos coches. Chegaba xente e teñen a guantera do coche cheo de multas, porque depois se ejecutaban. Que pasaba ca xente? Daballe un sorriso e burlábase, diría, non pasa nada. Con isto quero decir que se hai unha norma, ten que haber medios para facer cumplida. Se non, os ciudadanos tómanos o pelo. E cando alguén lle bota un pulso ao Concello non se debe permitir, o Concello ten a autoridade para non permitir que nadie lle bote un pulso, e menos que yo gañe. A quen cumple, para que sanciona, non? Festas patronais. Vamos a ver, eu quero facer unha pregunta, como é posible que vostedes, e cando gobernaba o BNG o mismo, haya negocios de hostelería que presumen de que dicen que non pagan fai unha morea de anos, e outros pagan. Vamos, é que isto é incomprensible. Se isto consentimos, os que pagan van a decir, pero eu son tonto, para que vou pagar? Neste ano non se foi a cobrar aos negocios ni os industriais, ni se foi pedir diñeiro á veciñanza por se querían colaborar cas festas. Non se foi, non se fixo. Vamos a ver, se nos costan as festas 80.000 euros este ano, se vamos a pedir diñeiro aos ciudadanos, marcamos por medio dun decreto a cobrar unhas tarifas determinadas aos industriais, aos negocios, eu creo que se aminora moito a chega do Concello. Ben, pois eso sería un interesante. É voluntario. Porque hai un problema. O problema é que cos impostos nosos, máis os impostos que pagan os das aldeas, creamos algo de ciudadanos de segunda división. Os de Viana debemos ser perfectos, e os das aldeas pobriños, porque resulta que nos, cos esos impostos dos povos que pagan os paisanos, e nos
facemos a festa de Viana. E aí les decimos, si tú queres festas patronais, pagas do teu peto. Pero que iso é increíble. Se me permite, sempre se considerou a festa de Viana para todos os pueblos. Eso é Era a absurdo. festa, sempre, de todas Eso é as persoas. absurdo. Bueno, pero foi así. Home, se eu bailo na plaza co diñeiro dos povos e comeu, habrá que dicir aos que eles poden bailar na súa plaza ou das aldeas. Os pueblos tampouco se vai pedir. Home, podemos colaborar de algo para tareas. Claro, pero xa lle digo que se considera a festa de Viana, festa grande de Viana, como a de todos os Pero, pueblos. claro, de acordo, pero eu considero que si... Vale, Eu considero que si cobramos a ciudadanos de Viana para as festas, para que colaboren, aforras el diñeiro ao Concello, colaboremos cas aldeas dos povos para que podan facer unha festa patronal, paguemos a charanga, paguemos o fogo, non sei, colaboremos con eles. Non lle podemos exigir aos ciudadanos. A mí, isto é que me reventa de que estea xente dos povos diferente de Viana. Somos ciudadanos de primeira e de segunda. Hombre, e que o BNG o fixera no seu momento, que sempre se presumiron de ser adalides e defensores do rural, e non me molesta moito máis, de verdade, sinceramente. Pero cando digo aos povos, me dicían, xa vides aquí, pero que sin ir a festa nos ayudades. Pois teñen razón, pagan impostos igual que nós. Si Viana paga as festas, unha comisión de festas, se pagan as festas os ciudadanos, que paguen os dos povos a súa. Pero si pagamos cos impostos, o Concello paga cos impostos deles e nosos as festas, temos que contribuir a pagar a deles. Esa é a minha opinión. Ben, a ver se vou máis rápido, senón ao final vanme botar de aquí. A festa da Androlla. Entendimos que non pode ser que ano tras... Podo seguir? Sí, claro, sí, está coa Non palabra. pode ser que ano tras ano o Concello tiña que facer unha chega tan significativa. Neste ano, 77.000 euros para a festa da Androlla. Se trata dun xantar moi importante da provincia, un dos máis importantes de Galicia, tanto pola cantidade como pola variedade e calidade do menú. Os que asisten teñen que pagar un importe acorde ao precio, e se hai que incrementar 3 ou 4 euros, eso non vai impedir que a xente veña. Vai acudir igual a festa da Androlla. O que habrá que facer tamén é unhas invitacións para as autoridades. Neste ano hubo 100 invitacións, pois habrá mellor que facer 20 ou 30 persoas. Hai que invitar, do noso punto de vista, os integrantes dos foriós, as carrozas. Os concelleiros, nós, temos que pagar, non é? Tamén non sei que cobramos euros por vir aquí a facer nada. Bueno, está estipulado así, sempre foi estipulado así, o concelleiro e a parexa sempre teñen... Perfecto, pero iso é unha proposta nosa, donde nós podemos pagárnosla. Hai que convidar os pedáneos dos povos, esa xente sí, porque son pedáneos que están traballando polo Concello a cambio de nada e hai que ter un detalle con eles. Nos propomos invitarlos a todos, pero nós podemos pagarla. En resumen, que se facemos unha festa onde o precio é acorde ao coste, o Concello non vai a hacer unha chega de 77.000 euros, a mellor con unha chega de 15 ou 10 chega. Hombre, non queremos que gestionar o mellor posible os impostos da veciñanza, non? Esa é unha proposta. Bueno, quero dicir unha cosa máis rápida. Eu creo que a imaxe que levamos a xente que estuvo aquí este ano visitándonos non foi nada axeitada, Bueno, creo que as calles estaban bastante sucias, os aparcamentos da xente facían o que querían, había un abandono, papeles cabichas por todos os sitios, as calles cheas de grasa, a circulación de persoas e vehículos, xa se digo, foi algo caótico. Estaban aparcados encima de beiras rúas, impedían o paso venir. Mira, na rúa San Roque, con vehículos aparcados nas dúas bandas. A xente non tiña que pasar por medio, tiña que esconderse como podía para que pasaran os coches. Eso non o podemos consentir, entendo eu. A recén arranxada Rúa do Tunal, que, por certo, a mí parece que foi unha obra que está moi ben, os vehículos están aparcados xa en riba das beiras rúas, cando resulta que un poquinho máis adiante hai aparcadoiro. Eu entendo perfectamente que o Concello non é unha clase de urbanismo, nin de vos bodales, nin de comportamento da veciñanza. Sei que a culpa é da veciñanza, pero a obriga que ten o Concello será a quen incumple, sancionar, ou obrigado a cumprir. Se non isto é un caos total. Bueno, eu non quero monopolizar o pleno, nos próximos xa iremos amosando as deficiencias que entendemos que padece o Concello. Isto non entenda como unha crítica ni un ataque, isto é amosar o que non lle dixemos a nosos vecinos cando vamos a pedir o outro. Dixemos que íbamos a analizar cuáles eran as eivas que había no Concello, e se ganábamos, íbamos a solucionadas, e se non ganábamos, íbamos a colaborar con quen gañara en solucionadas. Se coinciden con nós e que estas son cousas que se poden mellorar, contan con o noso apoio. Ahora vou brevemente solamente decirle 4 cousas que son desde estes días, pero que hai que poner solución. Na estrada de San Agustinho están cas beiras rúas, non? Pois ora pararon fai 3 meses e a maquinaria está estacionada. Non sei o motivo. Polo muro exterior do Colexio Vivei hai unha fuga de auga hacia a estrada, abaixo. Non sei se a procedencia, mas poden ser residuais, poden ser, non o sei. Pero poñen en perigo a estabilidade do muro, porque leva así varios meses circulando a auga toda por abaixo.
Nos chalés da estrada de Vilariño, xusto no último deles, hai unha fuga de agua hacia a estrada que teñen toda a pinta de ser residuais. Leva moito tempo nesta situación. Así pois, se coincide connosco neste relato de deficiencias, poden contar con nosas axudas, tratar de solucionalas, nada máis. E perdón por tanto... No, hombre, está no seu dereito. Sin problema, non. Damos a palabra ao grupo do PNG, se queres facer alguna pregunta. Vale, pues entonces damos por terminada a sesión.